Bueno, eu son Amalia, de Interred Galicia, son a delegada de Interred. A valoración que nós facemos é que hai que traballar porque é posible facer outro mundo moito mellor, onde todo o mundo podamos ter o necesario para vivir con dignidade. Entón creo que é unha cuestión de todo o mundo que temos que traballar por esta cosa tan sinxela que con moi pouco esforzo podería ser posible que ninguén pudera hoxe pasar fame, pasar sede, non ter escola, etcétera, etcétera, etcétera. Unha cosa tan sencilla como que todo o mundo podamos vivir con moita máis austeridade e con moita máis solidaridade, tendo en conta a xente como a nós que non ten porque non naceu onde nós nacimos, non ten os mesmos dereitos que temos nós cando as cartas das Nacións Unidas din que todos o mundo somos iguais. Eu penso que esta marcha que se fixo dende Sarria hasta cá é unha, como diría eu, pois un reforzo para que os concellos tomen conciencia, para que a xente que fai o camiño tamén tome conciencia, e moito de valorar estas persoas que estiveron a camiñar durante estes días.